Os axóuxeres. Pon a orella. A ver se sabedes que é o que se escoita. Eu xa sei, xa sei. Si, home, si. Non vaias de listo, Roy. Veña, deixadevos de liortas. A ver se o sabedes. Unha sirena de policía. Non, un coche de bombeiros. Ningunha das dúas cousas. É un animal con orellas grandes. Xa sei que é. Que vas a ver? É un burro horneando. Bo, xa sabía. Burro. E agora, que será? É unha foca. Non, unha formiga. Non, Ai, unha foca, unha formiga. A ver se atinas algunha vez. Estamos che ben. Que zoupón? Como vai ser unha formiga? Non, home, non. É moito máis grande. Xa o sei. É un animal que dá leite. Aí lle anda, aí lle anda. É unha vaca. Moi ben, acertaches. É unha vaca bruando. Vaca. A punto. Imos xogar a unir os puntos. Poñémolo o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Pois veña logo. Empezamos dendo 1 ata o 2. Imos aló. Ben feito. Agora do 2 ao 3. Moi ben. Do 3 ao 4. Perfecto. Agora do 4 ao... Ei, que vas mal, borra iso. Agora sí. A modiño. Do 5 ao 6. Así. Do 6 ao 7. Do 7 ao 8. Moi ben. Do 8 ao 9. Ben feito. Do 9 ao 10. Xa estamos rematando. Do 10, imos outra vez ata o 1. Moi ben. É un avión dos que voan polo ceo e levan xente. Avión. Os axóuxeres. Adiviñas. Ola, amiguiños, imos cunha adiviña. A ver se sabedes que cousa é que corre moito e non ten pés. Xa está, é o tren. O tren? Xa estamos. Se o pensaras un pouco, non dirías parvada, Roy. Penso que desta tampouco acertas, colega. Pois non entendo por qué, Moncho. Ten que ser, nunca vin un tren con pés, porque as rodas veñen ser como os pés. Claro, ten que ser algo sen pés nin rodas. O tren pode ir moi rápido, pero non é. Veña, seguide pensando. Agora sí, xa o teño, o cabalo. O cabalo non ten pés. Ten patas, tampouco vale. Xan, a adiviña di pés, non patas. Os cabalos nas patas teñen casco. Deixadevos de lerias. Non é o cabalo. Veña, seguide pensando que aínda vos queda tempo.
Tempo. A resposta correcta é o vento. Porque o vento pode ir moi rápido e non ten nin pés nin patas. Que difícil. Eu non acertaba na vida. Pelouro. Fai palabras. Imos facer unhas figuras con follas de papel. Fixádevos ben e procurade seguir os pasos que se fan. Fixemos un barco. Imos con outra. Fixemos un moucho.